Seguimos impulsando a incorporación ao noso ensino de recursos tecnolóxicos para que os nenos e as nenas eh, cativas empecen xa, dendo o principio, a estudar en relación coas novas ferramentas actuais. Damoslle hoxe un importante impulso o proxecto Avalar, que naceu fai seis anos. Hoxe hai 7.200 alumnos en 107 centros, que dispoñen de un ensino 100% digital. É dicir, non só que teñen aulas digitais, senón que todo na aula é digital, é dicir, os libros son digitais. Pois ben, o que xe da xunta, o xe dá un paso máis, e o que ven de aprobar, é autorizar a compra de ata 10.000 eh, 10 eh, portátiles, ordenadores portátiles, para ata 10.000 alumnos e os profesores e as profesoras que ensinan a esos alumnos. Poderán acceder a estos 10.000 portátiles as aulas de quinto e sexto de primaria e primeiro e segundo da ESO. E a compra de portátiles, sin dúbida, máis importante que fixo nunca a comunidade autónoma e a aposta máis importante do punto de vista tecnolóxico que nunca fixemos no ensino galego. Esta iniciativa virá acompañada, en primer lugar, por a ampliación dos contivos dos contidos digitais na educación. En segundo lugar, lóxicamente, por un plan de formación continuada os profesores que van a utilizar esos portátiles e tamén unha formación e digitalización ás familias para poder seguir a orientación das aulas e, por último, unha mellora de conectividade dos centros e o objetivo que no ano 2018 todos os centros educativos teñan velocidades de 100 megas para poder así ir extendendo pouco a pouco o, a educación digital, os contidos digitais, os ordenadores portátiles, en definitiva, un antes e un despois na educación en Galicia.